Que o humano é. A enfermidade de Anselmo. Sí. Ai, hola, don Anselmo, que tal? Unha lesión na perna. Cago, tal. Bueno, un esguince. Bueno, ah, por Dios. Xa, bueno, a petanca é o que ten. Os deportes de risco son terribles. Nada. No, non se preocupe, oh, tranquilo, tranquilo, no, que... No. Despois paso eu pola súa casa, sí. Ala, póñolle frío, eh? Póñolle frío. Veña. Don Anselmo, que se lesionou xogando á petanca. Que a petanca é un deporte criminal. Aparte, el xa non ten idade para esas cousas. Pero o que si ten é sentidiño, que me deixou a min ao cargo de todo. Ai, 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 moito me doe esta perna. Xa sabía eu que estaba xogando a petanca con moita habilidade. Don Anselmo, sí? As contas do día. Hoxe foi moito facturar, eh? Ben, ben, a ver, a ver. Ai, ves ese mueble bar que hai aí? Como pra non velo. Ben, veña, vai e bota un whisky dos caros. Do mellor que vexas. Que confianza. Eso ten un nome. Amistade. Amistade é o que sente don Anselmo por min. Miserias, miserias. Estamos peor que Grecia. Eh, pero que fas, desgraciado? Ti sabes o que custa iso? Ven pa cá que o whisky é pra min. Eu entendín que... Entendín, entendín, entendín. Ti entendes o que che convén. Anda, ven pra cociña e faime de cear, que teño moita fame. Agora sí que o entendín. Isto é cousa dun día. El é así, home, é así. Ten a perna mala e non se pode mover, haino que entender. É el. Sí, hola, don Anselmo, que tal? Sí, home, fago eu o recado, claro. A ver, sí, prensa deportiva, moi ben, moi ben. Comida con alto contido en fibra. Claro, no, non me explique, é normal, sí, claro. Revistas de chicas. Vale, normal. Claro. O DVD de Dumbo. Sí, claro, é un clásico infantil, por favor, non pode faltar en calquera videoteca. Diga, don Anselmo. Moncho, Moncho, isto é unha merda. O filete ben feito, como me pediu. Non, non, como pedín non. Eu pedín ben feito por fora e cru por dentro. Por favor, anda, pon Dumbo. Dumbo non o atopei, pero trouxen Bambi, que é outro clásico infantil. Bambi, Bambi, Bambi é unha merda. A min gústame Dumbo. Emocióname a historia dese elefantiño, pero cando vexo Bambi, sabes en que penso? En comelo, nada máis. Eu que sabía. Que sabía, que sabía, ti nunca sabes nada. Que mal me coidas, Moncho. Ai, ai, ves? Pola túa culpa, agora dóeme máis a perna. Ai. Hai non que entender, home, dóelle moito a perna. Pobre home. Pero eses caprichiños eu non ían durar moito, no. Aparte, don Anselmo sabe que eu sou un home moi orgulloso e non me gusta que me tomen polo pito do sereno, no. Aí. Aí. Coidado, Moncho, cuidado. Con un pouco de delicadeza. Non se liman así uns callos. Perdón. Perdón, perdón, perdón. Como se ve que os callos non son teus? Ai, que paciencia teño que ter contigo. Ai, non me botes o lento nos pés, que mos quentas. Respira pa lá, respira pa lá. Moncho, que horas son estas de vir do bar? Do bar, sí, do bar. Veño directo de don Anselmo, que estiven toda a tarde traballando e toda a noite. A estas horas. Estate tratando como un criado, Moncho. E díxome que dóelle a perna, Elvira, dóelle a perna estar só, non ten quen o axude. Mais eu pra el son como un fillo, ou máis. Sí. Sabes o que fai? Estate explotando. Iso é o que está facendo, Moncho. Explota, explótame, explota. Bueno, que tan desconfiada é. Se confiase máis na xente, mellor lle iría. Diga, don Anselmo. Que? Non dorme? Quere que lle cante algo? No, é broma. Tomou leite, non? Vale. Sí. Sí, home, sí, mañá a primeira hora paso pola tenda e cómprolle a pedra Gómez pas pernas, sí, pos callos, claro. Vale. Sí, procurarei ter máis cuidado. Veña, veña. Ala, ata mañán. Que tes, muller, que tes? Que tes? Xa rinche la moa. Cambia a cara, me cambia a cara. Que descanses, Moncho. Descanses, se descansa a ti a cabeza. Mamá? Hola, mamá, como che vai no balneario? <laughs> Alégrome, a min maravillosamente. Teño un criado. Sí, Moncho. Ai, mamá, fixen o que me mandaches, fixen unha lesión. <laughs> Claro que non lle pago nada, e faime de todo. Dáme de cear, dáme de xantar, ata me limou os callos dos pés. Por certo, tes que probalo. Ten unhas mans maravillosas. <laughs> A perna, perfectamente. Agora mesmo estou bailando un twist. <laughs> Adeus, mamá. Volve cando queiras. Mua, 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 mua. Quérote, quérote, quérote. Epa, ep, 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 ep. Hola, Moncho. Piri, pi, pi. No. Isto sí que non, eh? Isto a min non se me fai. Carallo para a melloría, don Anselmo. Moncho! Foi da noite pra mañá. Un milagre. A Virxe que escoitou as miñas plegarias. Virxe tranquila, home, faga o favor, deixa a Virxe tranquila. Vostede mentiume, don Anselmo, mentiume. Mentir, mentir, son palabras moi fortes, Moncho. En realidade, pénsao, a miña nai marchou pro balneario, eu fiquei só e non sei valerme por mi mesmo. En fin, que ía facer? Pois dicirme a verdade. Para que estou eu? Para axudalo. Sí, tes razón, Moncho. Ti es tan boa persoa e eu son tan malo. Non te merezo. Pero enténdeo, hoxe por min e mañán por ti. Don Anselmo outra cousa non, pero sabe como abrandarme. Por favor, Moncho. Non se rebaixe, don Anselmo, home, non me suplique. Para que estamos os amigos? <laughs> Veña ese abrazo. No, abrazos. Moncho, sen tocar, sen tocar. Quen te pensas que es? O seu amigo. Veña, home, Que non me toques, caramba. Como a un futbolista. Que veña agora Felipe Luis chorar aquí, que aínda as leva. Tibia e peroné. Tibia e peroné, as voltas que dá a vida. Viches, Moncho. O prometido é débeda. Ti cuidáchesme a min e agora eu cóidoche a ti. Que tal? Doe? Bastante. Nada, pois carga nas mans que pra iso che prestei as muletas. Dime, amigo Moncho, que queres cear? Home, se non é moita molestia, ben me entraba unha tortilla, carallo. Por favor, o que ti queiras, Moncho. Mandas ti, mandas ti. Anda, vai á cociña que hai alí de todo. E non manches moito que despois tes que limpar. Vai, vai. Cuidado, cuidado, non rasques las paredes. Date presa que vai habendo fame. Ah, Moncho! Non lle botes moita cebola, que logo repite. Que queredes? Tampouco vai cambiar o mundo dun día para outro.